O Concello de Ourense ven de anunciar que ten a intención de remitir esta mesma semana á Xunta de Galicia o Plan Xeral de Ordenación Municipal coa finalidade de avanzar na tramitación do documento urbanístico. O expediente, xa informado pola asesoría xurídica e a intervención municipal, vaise trasladar á Xunta para que emita o seu informe, fase previa á súa presentación ante o Pleno do Concello, que finalmente é o órgano competente para a súa aprobación definitiva. Desde o Grupo Municipal Socialista exixen a convocatoria urxente da Comisión do Plan Xeral e o acceso urxente tamén a toda a documentación do expediente. As e os edís veñen de solicitar novamente acceso aos informes que xa reclamaron sen obter resposta por parte do Executivo local en reiteradas ocasións con anterioridade, tanto por escrito como nas xuntas de área. O BNG, pola súa banda, reitera a necesidade dunha nova exposición pública dun pexón que din debe ser sustentável e pensado para as maiorías. Na formación nacionalista abogan porque o novo documento aposte pola rehabilitación de vivenda, as infraestructuras e os equipamentos, así como por flexibilizar a construcción no ámbito rural. Os nacionalistas denuncian que o alcalde nunca tivo a ben chamalos para falar do pexón, pese a telo pedido en reiteradas ocasións e pese a ter acudido sempre que foron convocados por a alcaldía para abordar este tema.